Galicia está de noraboa. Vemos de coñecer os resultados de ADEAC, que é a certificadora que acredita o número de bandeiras azuis que imos ter durante este verán. É certo que, aparte de estar de noraboa, Galicia está de moda e é froito de un traballo constante e en este caso, pois aí están os concellos que fixeron a solicitude pertinente. A Xunta de Galicia está ao seu carón e recibimos un total de 108 bandeiras azuis repartidas en 35 concellos. A estas bandeiras azuis das nosas praias, que ao final supón que as nosas augas son de excelente calidade, de que hai accesibilidade, de que aparte dase os servicios tamén cos socorristas e, polo tanto, que hai seguridade ás nosas praias, hai que engadir que temos 12 portos e temos 17 centros tamén azuis. Ao final, Galicia está entre as tres primeiras comunidades autónomas con o maior número de distintivos azuis, son 191, porque aí temos que engadir tamén pois os sendeiros azuis que xa coñecemos días atrás. Polo tanto, xa só nos queda ter un fantástico verán. Galicia seguirá sendo ese refuxio climático por excelencia, pero sobre todo será ese lugar único para vir a disfrutar das nosas praias, tanto nós mesmos, os galegos, como aqueles que queiran visitarnos. Hai que salientar que Sanxenxo pois sigue ocupando a primeira posición con 17 bandeiras azuis, no que a provincia de Pontevedra séguelle Vigo con 12. No caso da Coruña é Arteixo que ten un maior número de bandeiras azuis, séguelle o Concello de A Coruña e no caso de Lugo é o Concello de Foz.